A feira cultural máis grande de toda Galicia volve a Pontevedra. Culturgal prepara a súa 14ª edición e faino ademais desconfinándose. Entre o 26 e o 28 de novembro a cita recuperará a presencialidade despois de que o ano pasado fora completamente virtual. O lema deste ano, como sabedes, é a cultura que toca e que o escollimos para esta edición número 14 porque creemos que ten un amplo significado. Por unha banda, o relativo a fomentar o contacto entre a acción cultural ao vivo e o público, entre as empresas e os axentes culturais, e ao redor do contacto desta participación estará o motor da feira deste ano 2021. Pero Culturgal non dará as costas á experiencia adquirida durante o ano pasado. A organización quere dar un paso máis na digitalización coa celebración de eventos híbridos. Crearán, ademais, unha canle de televisión específica para esa fin de semana. Que a gran novedade sexa unha televisión cultural. Queremos dar un paso máis adiante das retransmisións en streaming e queremos crear unha canle televisiva que emitirá durante o fin de semana todos os contidos especialmente diseñados para esta canle, pero que forman parte da Culturgal. Espazos flexibles e grupos reducidos de persoas serán dúas das premisas que marquen a celebración das distintas propostas. Haberá 114 stands dispoñibles e hoxe mesmo abriuse o prazo para realizar as reservas. Tamén xa se poden presentar ata o 15 de setembro as candidaturas para os contidos que formarán a Culturgal 2021. Non hai que esquecer que no 2007 un grupo de valentes políticos e políticas, ademais un deles o pai da idea daqui de Pontevedra, Luís Bará, botou a andar este proxecto e xa non tivo marcha atrás. Era tan necesario ter na cidade unha feira de industrias culturais que ocupou o espacio e xa non houbo, nin a pandemia foi capaz de desplazalo. A organización anunciou tamén que a Culturgal foi un dos 3 eventos mellor valorados do Estado dentro da convocatoria de axudas para a acción e a promoción cultural. Así, o 11 de novembro participarán en Madrid nun acto da Fundación Telefónica promovido polo Ministerio de Cultura, no que se presentará o proxecto.